son Valeria. Eu son Claudia. Eu son Iago. Eu son Daniel. E vamos a ler Unha feliz catástrofe. Antes da catástrofe, a familia Rato vivía nun modesto tobo, entre a cociña e o armario, nunha luxosa casa, nun barrio elegante. O Rato estaba orgulloso dos seus bigotes e da súa voz grave. A señora Flora Rato era agarimosa, modesta e dócil. Tiña sempre a súa casa limpia e ordenada. Os seus fillos, Teddy, Toby e as súas fillas Nancy, Nora, Nelly, Nutsi, Nanette e Nina aseados e ben mantidos. A catástrofe dos días eran monótonos no fogar da familia Rato máis sempre. Acababan cunha cea saborosa que a señora Flora preparaba durante toda a tarde porque o señor Rato tiña un padal refinado. Os pequenos admiraban os bigotes e o enxeño do seu pai, cando con aires de importancia e mirando cara ao teito, o señor Rato probaba a sopa e dicía: «Flora, a isto viríalle ben un chisco de perexil picado e un chorriño de aceite de noz, esparxido no último momento». Na cea, o señor Rato contáballes aos seus fillos as aventuras da súa xuventude. As primeiras que el visitara aínda descoñecidas para home, as bodegas dos barcos piratas non que dera a volta do mundo aquela vez na mesquita de Estambul, as súas primeiras pegadas na lúa, a chegada no bote do astronauta Armstrong e a historia do gato raído non escenario da Operación de París. A señora Rato non se aburría de escoitalo, porque aínda non coñecía todas as historias do señor Rato. El contaba unha nova cada noite. Ela mente se collía a mesa en silencio. E se algunha vez lle caía a tapa dunha bota, eu facía ruído ao regar a loiza. O señor Rato paraba resignando e os ratiños decían: «Silencio, mamá, que papá está a falar». O señor Rato era presidente honorario do ICAR, Instituto de Control de Ratoeiras con Restorte, unha sociedade de utilidade pública que non vendía nada, non compraba nada, non producía nada. Ademais, por mor dos avances científicos, os ratoeiras con resorte xa non se usaban e non había moito que facer na oficina. Mais o señor Rato sempre se sentía abafado coa súa tarefa. Antes da catástrofe, o señor Rato aínda todas as mañás
cara ao seu traballo nervioso e apurado porque chegaba tarde. Estaba nun tobo de segundo piso da casa de en frente e todas as tardes antes da catástrofe rezaba ao seu fogar. Canso e pensativo. A señora Flora recibiu sempre coa mesa pregunta: que tal che foi no traballo? E el sempre respondía nun suspiro. O señor Rato chegaba e desexada tranquilidade que quería o seu xornal. As súas zapatillas oiran as noticias na radio nun pouco de calma e de orden. Os pequenos Quique, un apertivo, un cigarro e, sobre todo, a cea. Así era cada día a vida no fogar da familia Rato. Pola noite, os rateños soñaban cas aventuras do señor Rato e adormecían felices pensando: o noso pai é un gran rato. Aconteceu a catástrofe, o inesperado, o inexplicable. Un mar de auga entrou polo tobo adentro, rompera un cano e nuns segundos o confortable foi da familia Rato quedou destruído. As camas, o aparador, as potas e ata a cadeira de brazos do papá ficaron á deriva. Os pequenos asustáronse moito. O señor Rato estaba na oficina e Flora tivo que organizar ela soa o rescate dos seus 8 fillos. Algunhas horas sans e salvos. Refuxáronse no caixón dun vello armario que estaba arrombado no faiado. Aquela mesa noite os ratiños durmiron en camas improvisadas e houbo sopa quente para todos. O señor Rato regresou moi tarde a casa e atopouse co tobo desfeito. Buscou a súa familia por todas partes. As pegadas das patiñas molladas guiaron ata o caixón que dormían profundamente. Guardoulle un pouco de sopa e comeuna en silencio. Aquela noite non houbo radio, nin xornal, nin aperitivos, nin zapatillas. Despois a vida da familia volveuse a organizar dentro do caixón, mais todo era distinto a cando vivían no tobo. Como non había botas, nin tixolas, nin tarteiras, nin espaguetes,
A señora Flora dispuña de moito tempo libre e comezou a explorar os arredores na procura do outro burato. Seguida a súa prole, as súas correrías polo faiado foron cada vez máis longas. Logo comezou a buscar por outras estancias. Esas sí que eran verdadeiras aventuras. Daban con cans e gatos. Entraban e saían en cestos e caixas. Subían e baixaban escadas. Descubrían vellos mapas e xoguetes rotos. Comían e bebían o que atopaban. De regreso, o seu agocho arredor da súa nai. Os pequenos comentaban excitados as aventuras vividas na xornada. Estábanse a divertir como nunca. Nun exceso chegou. De golpe, de xoguetes descubriron unha guitarra e levaron ata o caixón. A señora Flora mercou e contado o manual do guitarrista moderno e pasados 3 días nací e máis ela xa a sabían tocar. Tobe e Teddy descubriron que tiñan boa voz e as xemelgas aprenderon a bailar. Axiña comenzaron a saír do caixón sons de cancións e melodías. Cando regresaba do Icrear, o señor Rato atopaba os seus fillos tan alegres e animados que reuniu a mandalos calar. Tamén renunciou á radio, a guitarra e as cancións non lles vai a oír, e as zapatillas perderonse na catástrofe. Mais non renunciou a unha boa sopa, así que puxose mansa a obra. Fixo probas e máis probas, e cada vez a sopa saíalle un pouco mellor, pero aínda tardou tempo ata acabar a perfección da señora Flora. Cando logrou, foi todo un éxito, e os ratiños aplaudían felices cada vez que poñían unha mesa unha das súas proezas culinarias. Agora xa está todo seco no tobo onde antes moraba a familia Rato. E ali decidiu instalarse a familia Roedor. Chegan felices e confiados coa súa cociña, coa súa cadeira de brazos, as súas lámpadas e as súas cazalas. Por desgraza, os